Moi boas, mister. Antes de nada, feliz ano, felices navidades. Vamos a comenzar un pouquiño con este ano, repasando rapidamente, porque é o último encontro do ano. Imagínome que o día que fichas polo clube, como adestrador, non te imaginabas casi prácticamente rematar a primeira volta entre os 5 mellores da liga. Feliz ano, boas tardes. Sabíamos, se me dis igual ao primeiro día que chegamos, non. Igual non imaginábamos estar aquí na falta dunha xornada para acabar a primeira volta. Pero é certo que despois da pretempada que fixemos, das sensacións que tiñamos, sabíamos que íbamos estar arriba e que íbamos a facelo ben. Porque, competimos moi ben, veíamos que o equipo encaixou moi rápido, todo, as dinámicas, os xogadores, o grupo, excelente, todo. Entonces, por unha parte, estamos moi contentos, pero temos que seguir, como din, isto aínda estamos na mitade. Sí, a ver, isto ao final é unha anécdota, ainda queda moito, pero o primer tramo xa está prácticamente cumplido, que era pasar os 30 puntos, un objetivo moi complicado que moi poucos equipos consiguen na primeira volta, pero diso xa falaremos da semana que ven, cando remate a primeira volta. Xa enfocados, regresa a Liga despois do parón de Navidades, como están os xogadores? Ben, con gañas. Estamos entrenando ben, é certo que están levando unha carga bastante, vamos a estar cargados, pero xa está na planificación isto así, están con moitas gañas de volver. É certo que sempre xa avisamos nas primeiras xornadas, tanto sea de Liga como ahora, con un parón tan largo que habitualmente era unha semana, este ano foron 3, son 2 ou 1, este ano foron 3. Vai haber sorpresas, seguro. Nós temos que salir moi concentrados e estar moi ben para poder gañar, senón non vamos a gañar. Vilalonga ven ahora mesmo cunha racha positiva, 3 vitorias, non? Un equipo que foi de menos a máis na Liga, saliu dos postos de descenso, lóxicamente están moi necesitados de puntos para poder separarse desa zona tan perigosa. Como vestiu o encontro dun equipo que cambiou moito de unhas xornadas para outras? Sí, é certo que ven nunha racha increíble, leva xunto co Ourense o mellor equipo da Liga nos últimos 4 partidos, leva 3 vitorias e un empate. Vai vir ca moral moi alta, están facendo as cousas ben, van intentar que esta racha se prolongue, está claro. Nós, xa dixen antes, temos que estar moi ben se queremos gañar. Xa falando un pouquiño máis, vimos tamén de dos partidos de locais moi bons, con moita afluencia, pero xa falaremos dese tema despois. Como viches ti o encontro xusto antes despois de Navidades? Un encontro nun campo pequeno contra un dos equipos recén ascendidos como era... Quero que falas un pouco do encontro contra o Valladares, un partido moi complicado. Sí, o Valladares é un rival complexo porque na súa casa é un campo de dimensións moi reducidas, moita disputa, moito choque, moito pelota parada. Creo que fixemos un moi bo partido, encaixamos. A rabia que che dá é que indo 11 xogadores como fomos do primeira plantilla, o resto xuvenís, te pos por diante, aí tiñamos que haber matado o partido porque xa o sabemos facer, o fixemos máis veces, ese gol xusto casi cando saímos do descanso, despois volver ir al remolque, intentar, pero nos quedamos con que fora da casa, un partido en terceira, acabamos xogando todo o tempo en campo rival, embotellando o rival, buscando a victoria, que é o objetivo que tiñamos ao principio de Liga, que é todos os partidos intentar gañalos. Sí, aparte o campo de Valladares, un campo que os equipos da tabla alta non se lles deu nada ben. Sí, porque, é que o campo é peculiar, é moi estreito, sobre todo, de largo aínda ten unhas medidas razonables, creo que ten 100 metros, pero é moi estreito, é moi curto. Entonces, fai que sexa casi un deporte diferente, pero adaptámonos moi ben, temos armas para xogar nesos campos, e iso que somos un equipo que queremos o balón, que temos o balón moitas veces, pero fixemos un bo partido, sobre todo cas circunstancias que tiñamos, que fomos con 5 ou 6 xuvenís, dándolle oportunidade a todo o mundo. Foi unha pena non gañar, pero estamos contentos. Ahora, quero que me fales un pouquiño do que ven a ser o mal de ollo do equipo nos últimos 3-4 meses, que son as lesións, moitas lesións, unha plantilla que sí que é curta, é verdad que a lesión notase moito, pero ao final
6 lesionados como se chocou a ver, da igual que esa plantilla sea largo ou curta, notase demasiado. Como van os lesionados? Ben, vamos recuperando. A ver, é certo que nós o problema que temos que non tivemos tantas lesións, o problema que tivemos é que tivemos 4 lesións de larga duración, entonces eso fai que en canto cheguen sancións, chegue unha lesión dunha molestia pequena, que é normal, claro, ao fin e ao cabo se tes 4 xogadores, Juanín ten alta hoxe, desde o partido de Boiro que foi a primeira xornada en setembro, bueno, han pasado 4 meses. Brais Calvo non sei se vai poder estar este ano para xogar. Ángel xa non vai poder estar. Caraván leva desde o 12 de outubro de baixa. Entonces, claro, son baixas demasiado prolongadas no tempo que fai que cando teñas un pequeño imprevisto, tipo sancións que vai a pasar, unha expulsión, 5 amarillas, alguén que ten un pequeño pinchazo, unha molestia, que son o normal do fútbol, claro, nos vimos cun lastre moi grande de atrás. E xa falando un poquinho máis, xa para rematar a entrevista, estamos falando de que diferentes blogs a nivel fútbol galego falaron de que a afición estranense está apoiando no top de mellores aficións este ano na Liga. Partido o domingo, non sei se queres dicirlle algo, invitados. No, que lle vou dicir a afición? Que, bueno, estamos encantadísimos. É certo que a nosa Liga fora da casa é excelente, un 10, en casa, bueno, tivemos 2 partidos, pero tenemos moi penalizado o partido de Noia e o partido de Silva, que fomos moi superiores e non gañamos. Bueno, queremos gañar. Temos, ahora en enero, é importantísima a afición, porque ahora en enero temos 3 partidos na casa de 4. Xogamos con Villalonga, despois ven o Boiro de novo aquí, vamos a Somozas e nos ven o Gran Peña, e esos 3 partidos, se queremos estar arriba, temos que puntuar, temos que ter unha puntuación alta. Eso pasa por este fin de semana, xa falamos, temos que xogar ben, temos que estar ben, a afición ten que estar con nós para poder gañar, porque ven un equipo que está ben, que está en un nivel alto, e se non estamos ben non vamos a puntuar. Moitas gracias.